A 400 mozos da provincia de Lugo ábrese esa oportunidade de atopar un traballo relacionado con novas tecnoloxías grazas ao Reiníciate Enfoca Teu Futuro. O novo plan de emprego que lanzan conxuntamente Deputación e a Escola de Organización Industrial do Ministerio de Industria presentouse no Pazo de San Marcos e ofrecerá formación gratuita con prácticas remuneradas en entidades e empresas lucenses. O objetivo de favorecer a súa inserción no mercado industrial de traballo en profesións con alta demanda, como son as vinculadas coas novas tecnologías e tamén a digitalización cada, más, cada vez adquire maior importancia. O programa está dirixido a mozos en paro de entre 16 a 30 anos. Arrincará en Xaneiro e terá un ano de duración. Neste tempo, os participantes adquirirán habilidades en marketing digital, redes sociais, en tarefas de auxiliar de xestión informática, perfis profesionais cunha alta demanda na provincia. Adaptándose pois, pues, a, ese, a ese tejido empresarial que existe dentro de de la dentro de la provincia de Lugo y aquellos aspectos que tienen que ver con aspectos más eh, más forestales desde el punto de vista por ejemplo de diseño eh, a través de nuevas tecnologías que tiene que ver con ecoturismo. Desenvolveránse 23 accións con titorías personalizadas e de forma semipresencial para que o alumnado poida recibir formación dende calquera punto da provincia. A previsión é que o 25% dos beneficiarios atopen un emprego rematar a súa formación e o empresariado gañe profesionais cualificados. As empresas e entidades da nosa provincia tamén se verán beneficiadas coa incorporación deste tipo de perfis profesionais e poderán mellorar a súa actividade, ser máis eficientes, ter máis recursos para optar a procesos de concurrencia pública e ser máis áxiles nos seus procesos administrativos en o mundo digital. O presidente provincial, acompañado polo deputado responsable desta área, Pablo Rivera, explicou que esta é unha nova medida do Plan Impulso de Reactivación de Economía fronte á pandemia, que dá continuidade ao reiníciate e digitaliza a túa empresa que está a ter moi bons resultados e que son claras medidas de apoio ao noso rural. Podemos falar moito do rural, pero se non lle damos oportunidades, o rural seguirá apagándose. E para que haxe oportunidades para o rural, son basicamente dúas cousas que son necesarias. Por un lado, que a xente poida vivir con un sueldo digno, o sea, poida ter un emprego, un traballo nesa zona e ter servicios públicos. Representantes do tecido asociativo social, profesional e juvenil da provincia asistiron á presentación do programa e ao encontro técnico que organizou ato seguido a institución provincial e que contou coa presenza do influencer focense Daniel Irimia quen será unha das persoas que participarán na promoción e na dinamización do programa nos concellos e nas redes sociais.